mantense, o vínculo é un fogar. A conexión non. O vínculo é un fogar. E ti deberías, cando te vinculas, deberías de querer que ser ese fogar. E o vínculo como fogar que é, constrúese e mantense. Témolo limpiño, cando se avaría unha billa e está perdendo unha gotiña de auga, nós reparámola. E se deixamos de reparar todas esas cousas, que serían todas esas conversas incómodas, todas estas cousas que temos que reaxustar ao longo da nosa vida, ese vínculo, que non é vínculo, é unha casa en ruínas. É unha casa onde non podes ter calidade de vida. Porque o vínculo, o amor, a amizade, é un fogar ou un lugar inhabitable.